Se romperon os alambres e está todo pisado. Incluso Así foi como se atoparon esta mañá Eva e José a finca de millo que teñen arrendada en Vilela, parroquia de Taboada. O xabaril foi o protagonista desta desfeita que, por desgraza, non constitúe un caso illado. Trátase dun problema que ven de lonxe e non deixa de agravarse. Nos avisaron-nos o viernes de que nos entrara o jabalí no millo. Pois o sábado e o domingo non pudemos vir. Viñamos hoxe e isto dá gana de chorar. É que dá gana de chorar. Porque a muller tuvo que compralo. Comprar compuesto. Pagar para sementalo. E agora que chegas aquí á finca que teñas un pouco millo para cebar uns cerdos, para cebar uns pitos, e que te topas con esta desfeita, isto é para mandar toda a ruína. Eso. Entón, a quen lle poderíamos pedir responsabilidades? Pois ao medio ambiente, que é o responsable disso, senón que fagan batidas. Porque prohibiron de tirar os animales mortos no monte e agora temos que nos manter a bichería. Iso non ten xeito nin maneira. Nos chamamos a Orde Medio Ambiente para que o veñan ver. Abonar non me van a abonar o que a muller lle custou traballalo. Pero polo menos pois que lle dean xeito. Tanto ao jabalí como ao lobo. Porque eu escoito a televisión, en todos os sitios está o lobo matando reses. Que che van pagar por este millo 30 euros? Que che dan os 30 euros? Que non che dan nin pasamente. Entonces, eso, que tomen medidas. Un problema que non só preocupa a José, senón que afecta a máis labregos e mostra diso é que non é o único caso rexistrado. Según me contan, sí, e incluso hai prados que se ven todos minados, porque temos un prado ali que non é noso, que é dun contratista, e dá pena velo tamén como o ten fuzado, ou se arabo ou como eles que lle queiran chamar. Iso dá pena. Eu ainda me contou hoxe un chaval daqui de cerca que viran o outro día 30 jabalís. A ver, imagínate ti que este é pouquiño millo, pero que se non é finca grande que se metan aí 30 jabalís, como queda iso? O afectado calculou a súa perda nun remolque de espigas e amósase preocupado polas próximas colleitas. De momento, o que é o maíz solamente está afectado do país, porque ven máis cedo co outro. Pero hai fincas que están aradas do jabalí. E deixa que pasen 15 días ou 3 semanas que empezarán co millo de ansila. José aposta polas batidas como a solución a este problema e lamenta que non exista un apoio real aos milleiros de persoas que viven do agro e que cada día se enfronta a máis dificultades.